Ola, que tal? Vamos a comenzar a facer a libreta. Vamos a facer a libreta que estivemos facendo outro día en directo, vale? Pero agora vamos a facer un vídeo para que se vexa ben como se fai, vale? Para poder resolver todas as dúbidas que tivestes, que poidades ver todo o proceso, vale? E pos que non vos podestes conectar, que tamén o poidades realizar si queredes. Vale, para isto só vamos a empregar folios, vale? Folios A4, unha tesoura, un lápiz, e se tendes unha regla, pois unha regla. A regla é opcional, vale? Senón, agora vamos a ver outra forma de realizar o traballo sin utilizar a regla. Bueno, pois veña, vamos lá. Vale, vamos a ver. Bueno, collemos para empezar unha serie de follas, vale? Repartimos en dous grupos igual, vale? En este caso teño 10 e 10, vale? Xa teño aquí preparado. Vale, o primeiro que vamos a facer vai ser pregalas a metade. Ben, se temos algo de experiencia podemos pregar varias xuntas, vale? Podemos pregar 4 xuntas, se non, para que nos quede ben pregado, podemos ir de unha en unha sin problema. É importante que queden o máis centradas, que non nos queden moi desigualadas, para que así a libreta se vexa bastante recta, vale? Si nos, cando pregamos as follas, nos quedan así torcidas, deixando puntas, vale, como se pode ver, pois iso despois a hora de montar a libreta nos vai a dar moi mal efecto. Entonces convén que sempre quede ben centrado, vale? Para apretalo ben, si podemos facelo coa man ou con lápiz ou con outro material. Se tivese unha regla de plástico, pois coa regla de plástico tamén se podería facer sin problema, vale? Un material que non rasgue o papel. Moitas veces tamén vemos que a hora de pregar as follas nos dá algún problema de que nos pode quedar, pois diste, pois claro, que empecé ben, pero despois se me foi por un lado. Bueno, se suxeitamos aí empezamos polo medio, pois non suele dar problema, vale? Suele quedar bastante dereita, vale? Senón todo é a práctica tamén, cando collamos práctica acabarémolo facendo perfecto, vale? Si xa tedes algo de práctica, pois podemos pregar un cuadernillo inteiro. Se pregamos un cuadernillo inteiro nos favorece cando estamos facendo outro tipo de encadernación, nos favorece moito que as follas xa van adquirindo o seu sitio dentro do cuadernillo, vale? E así a de fora quedará menos pregada, a seguinte un poquinho máis hasta chegar á última, que é a que queda máis pregada. Pero bueno, neste caso, como que vamos a facer son, nos interesa que as follas estén soltas. Vale, xa temos unhas 10 por aquí preparadas. E agora vamos co outro montón. As 3 e 4. Estas 4 así. Moi ben. Se manchou un poquinho aí co lápiz, é o que ten. Vamos utilizar esa que quedou un pouco aí sucia. La vamos a apartar. Pois o mellor dándole con unha goma así lle podemos quitar, pero bueno, vamos a apartar porque os traballos hai que facelos, procurar que vayan sempre limpios, ¿no? Como se solía decir, o ben feito ben parece. Entón, pois vamos a procurar facer as cousas ben. Vale, dixemos de facer dous montóns de 10, falábamos ao principio, porque nos interesa
ao facer aí está, ao facer falamos de facer dos montóns, repito, porque nos interesa facer bueno, non é que nos interese, é que temos que facer dous tipos de cortes distintos, vale, nas libretas. Entonces repartimos, vale, repartimos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale, 10. En este montón temos 9. Ponemos outra folla. Esa tiña eu por aí, por si acaso. Para que nos queden 10 e 10. Vale, estas sí, está bastante. Sí, parecía que quedara un pouco torcida. Vale, pois así, se non me confundo, temos 10 e 10. Vamos a comprobalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale. Collemos, vamos a poñelo por aquí, e collemos as 10 primeiras follas, vale? E o que vamos a facer é marcar, vale? Como vamos a marcar? Si temos regla, fácil, pois marcamos, por exemplo, 3 centímetros. E marcamos 3 centímetros e 3 centímetros desde o borde, vale? Desde o borde 3 centímetros. Moi ben, cando temos eses 3 centímetros marcados, outra folla, vale? E seguiríamos así, vale? Pero resulta que non temos boli ou que non temos regla para poder realizar o traballo, vale? Non hai problema, utilizamos outra medida, vale? O importante é que todas vayan cortadas na mesma medida. Por exemplo, poñemos 2 dedos, vamos a poñer 2 dedos, veña, poñemos 2 dedos e marcamos tras, poñemos a volta, 2 dedos e marcamos, vale? Me pasei un pouco aí pa línea, vale? Pois así sigue, veña, vamos a marcar 2 dedos en todas, 2 dedos, isto ahora xa vai rápido. A importancia de marcar todas iguais é que así nos van a quedar todos os cortes iguais, non nos van a quedar os cortes desiguais, vale? Porque iso nos vai a favorecer a hora de que a libreta quede estable. Si non, a libreta pois vai a quedar un pouco pódese mover, digamos, vale? Que pode en algún momento que se desplacen as follas cara arriba ou cara abaixo, porque o sistema que vamos a utilizar para unilo é un sistema que non vai a utilizar nin colas nin cosido, vale? Vai ser un enlace entre as follas que nos vai a facer que elas mesmas formen xa un caderno, vale? Estas xa están. Cando temos as 10 listas xa podemos empezar a preparalas, vale? 10 marcadas, moi ben, pois o que facemos agora é coller a tesoura e cortar, e cortamos pola línea, vale? Cortamos xusto polo medio, a ver se non me fai sombra nas luces, xusto polo medio hasta a línea, vamos a volta e outra vez polo medio hasta a línea, vamos a ver, polo medio hasta a línea. Isto outro bueno, que se repite, vale? Para non ter problemas, facemos sempre primeiro nun lado e despois no outro, así non nos dá opción así non temos opción de confundirnos, nin que nos quede nada atrás a hora de montar, que digamos quedoume aí un trozo atrás, un corte sin facer,
aí adiantamos e vamos facendo. Isto, como vedes, é rápido, vale? Unha forma moi sincera de montar unha libreta e que nos vai a dar un resultado moi bo e nos vai a facilitar en calquer momento poder facer unha libreta. Sabedes que os materiais que empregamos son moi simples, vale? Unhas listas e vamos coas outras. Aquí vamos a facer o mismo, pero neste caso, en vez de cortar por fora, vamos a facer o contrario. Aquí no anterior marcamos e cortamos todas as follas por fora. Neste caso vamos a cortar todas as follas por dentro, vale? Para que vexades, así facemos. Vamos a facer basicamente ensamblar follas. Básicamente vamos a ensamblar follas. Ahí estamos, xa nos quedan poucas. E isto, como solo é marcar, pois se fai moi ben. Xa vedes que é moi simple e o resultado vai a ser bo. E despois, claro, como todo, canto máis practiquemos, mellor nos saldrá e máis facilidade tendremos a hora de facelas. Ao principio, a primeira sempre costa algo máis e despois irán sendo horas. Vale, que facemos agora? Que xa temos todas marcadas. Bueno, vamos a dar a volta que nos queden as marcas para fora. Non sei se a vedes aquí, donde teño o dedo, pulgar. Vale, aí. Bueno, pois agora, o que vamos a facer é cortar un pouquiño, pero moi pouquiño, por fora. Xa que non temos cúter, o ideal, un cúter, isto con cúter ou unha regla, o facemos moi fácil, pero bueno, o cúter, pois non todo o mundo pode ter un cúter. Aquí, se lle damos un pouquiño máis que de marca a marca, pois millor, porque nos vai a favorecer despois. Vos ver tamén, fixarvos o que lle quitei, o sea, un nada, vale? É un nada, que quitarlle o mínimo. Pois veña, vamos con isto. Un nada, un pouquinho que se lle quite é suficiente para cortar. O único que temos que cortar é a doblez da libreta. Cortando a doblez da libreta conseguimos facer o que queremos, que é abrir xusto polo medio. Isto que era como cando de pequenos facíamos, collíamos un papel, o doblábamos varias veces e despois cortábamos triángulos para facer como esas guirnaldas, ¿no? Que estirábamos e nos quedaban cheas de buracos con formas e todos simétricos. Pois igual, pero aquí un nada, vale? O que se interesa é sempre chegar ao final da línea para que quede o corte e despois nos entren as outras follas. Eu creo que mellor ao principio tamén nos costa un poquinho facer ese corte, pero pronto se colle o ritmo. E así vamos a facer. Ok, un par delas máis despois desta. Esa nos queda todo isto. E xa empezamos
a ensamblar, que é moi fácil tamén, pero hai que collerlle o xeito. Unha vez que nos damos conta de como se fai, é moi sinxelo, e só facemos todo seguido. Vale, perfecto. Pois ben, vamos a ver. Ben, xa temos todo feito. As fases, por un lado, as follas cortadas no medio, e por outro lado cortadas nos dous extremos. Pois ben, ahora, para empezar a ensamblaxe, como facemos? Fácil, collemos a que está cortada polos extremos, vale? A folla cortada polos extremos e dobramos as follas, facendo un pequeno círculo. Collemos a outra folla, a que está aberta polo medio, vedes que estou pasando os meus dedos, e a metemos dentro. Vale, igual vos engana un pouco a pantalla, porque claro, estou grabando frente a min, entonces vais a mirar as imágenes o contrario de como mirades cando se está traballando, de como miramos como se está traballando. Vale, vistedes, fixastes vos como vai entrando, entra polo medio, ponemos así para que o sabes, entra polo medio, ao chegar ao final estiramos un poquinho e xa está dentro. Vale, pois xa temos unha metida. Vale, como continuamos? Pois ahora podemos ir por calquer lado, vale, pero vamos ao extremo, e neste extremo que temos unha cerrada, vale, pois outra vez, veña, unha aberta. Importante, neste lado, vale, como temos abertura, vamos a meter unha folla desta. Se fóramos polo outro lado, aquí temos o contrario, temos os extremos cortados, entonces aquí teríamos que coller unha co corte no medio. Vale, vamos a ver, outra vez, metemos, vamos aquí, podemos facerlo aparte así, mira, que igual nos resulta máis fácil, e metemos por aí, vale, fixademos, a ver, aí, mirades, metemos por aí, chegamos ao final, se nos pasamos, rectificamos, igual hai que baixala, e listo, outra folla metida. Vale, ahora temos nos dous lados cortes abertos, pois nada, pois entonces como xa temos que coller un aberto polo medio, e o que facemos é o mismo, facemos o semicírculo, abrimos aquí, a ver se me deixa, ahora, e pasamos polo medio, vale, vedes como aquí xa sale polo medio do círculo, vedes, e pausamos aquí, vale, opa, bueno, espera, aquí que se nos está liando, vale, esta folla ten que vir aquí, porque aquí acabamos de meter, non para ese lado, sino para este aquí, que valdría igual, pero bueno, vamos a seguir a orden. Vale, ahora, ves o que vos decía, si queda moi xusto o corte, nos dá un pouquinho de error aquí, que podedes ver, vale, pues mira, moi ben que nos sirve para explicar, vale, entonces claro, isto xa non nos sube nin baixa, por qué? Porque está moi xusto. O que faríamos sería pois darle un pequeniño corte para que nos baixe, como ten que aquí é donde sobra, que está alto, aquí está moi alto, vale, fixadesvos, o que queremos é que esta folla nos baixe, entonces lle damos un corte aquí, porque aparte xa estou vendo aquí que non me chegou a línea, vale, aí, e agora facemos así, debería baixarnos, espera, agora, aí, non cortei ben, vale, vamos allá, ahora, aí está, estaba aí un pouco pillada, moi ben, pois nada, continuamos, temos lado aberto, temos que coller un cerrado, temos, perdón, lado aberto no medio, temos que coller un aberto nos lados, vale, tiramos para arriba,
vale. Ahora, vale. Ahí estamos. A veces parece, tenemos cuidado, nos vaya a dar impresión, decimos, ay, vamos a romper los papeles. No os preocupar, que ten flexibilidad, hay que tener cuidado, pero aquí el que rompa, vale, lo mismo, esta aberta nos laterais, cerramos y vamos a pasar por el medio. Ahora nos quedaba ahí también pillado, vale, vedes que ahí estamos, muy bien, vamos a darle un poquillo aquí también para que nos vaya, porque nos falla el mismo efecto que antes, vale, que nos quedó un poquillo alto de eso. Vale, vamos a ver, por acá lo acabamos de meter, vamos a meter este, vamos bien. Vale, xa vai saliendo a libreta, vale. Ben, ahora vamos a continuar. Muy bien. Ahora temos cerrado no medio, vamos con aberto no medio, perdón, vamos con este. Vamos a ver. Ahí estamos. Ahora mira, este entrou perfecto. Ahí estamos. Se vos fixades, vamos a mirar ahora. Xa temos un pequeno lomo aquí, xa vai collendo corpo. Ou meterlle así unhas cantas grandes, unha cantidade un pouco grande, lle favorece coller corpo, sabes? Se metemos poucas follas, pois pouco corpo vai a coller. Ou meterlle máis, o máis gordo. A veces unha libreta, claro, depende para que o precisemos, mellor non nos fai falta unha libreta moi gorda, entonces con poñer poucas follas xa nos chega. Ou mellor sí que necesitamos poñer moitas follas, entonces podemos meter, claro, iso despois a libreta xa faremos o gusto de cada un decidirá como quere facer a súa libreta. Esta, ¿no? Me toca esta, vale, porque aquí, no, sí, iba ben que tiña que meter esta. Bueno, creo que o veres fácil, ¿no? Se non, como preguntar, se volven a repetir, vale, pues pasa por medio, si tiramos de aquí nos ayuda un poquinho, despois esas damos así, esa está, centramos e continuamos. Vale, bueno, pois isto xa estamos chegando ao final do noso cuadernillo. Xa vai collendo o corpo, xa se vai mirando, mirar aí unha libreta, vale, que xa ten un determinado corpo, que xa se lle mira algo de grosor, vale, pues bueno, vamos a seguir metendo máis, vamos a seguir, aquí estamos, aquí temos, vale, aberto no medio, pois collemos un aberto nos extremos, facemos o rosco, e pasámoslo por aí. Tamén nos valdría pasar así, que igual nos resulta máis fácil, vale? De dentro para fora. Tiramos, como non están numeradas as follas, ni marcadas, ni nada, nos pode valer calquera das dúas opcións, vale? Para que mellor se nos dé. O que temos que buscar é facelo fácil. É importante que non sea fácil a nós, claro, que non se nos complique. Xa estamos acabando.
Moi ben. Quédate que si piso ahí. Ahora, no me vea. Vale. Eso é unha libreta que se fai sin moita complicación. Despois a que te queira dar cada un, ¿no? Pero aquí estamos, vale. Nos quedan xa un par de folliñas e con iso xa daríamos por rematado a nosa libreta. Así, muy bien. Okay. Pues fijaros, es importante siempre cerrar hacia el mismo sitio para seguir un orden. La última folla. Y aquí se nos quedaría la libreta completa. Vale, aquí que fixen, porque sabes que se quedó una libreta pois a xeitosiña e algo por esta última se nos complica porque nos quedou o corte un poquinho pequeno. Vale, vamos a deixar así para non fastidiar. Vale, por tantos toques para que se asente ben. Como vemos, xa temos un corpo aquí de libreta xeitoso, xa fixemos unha boa libreta. Vale, bueno, pues nada, con esta libreta lista, ahora o que nos quedaría sería poñerle unhas tapas, que o veremos o próximo día, vale? Pondremos unhas tapas a nosa libreta, veremos varias formas de poñerlle unhas tapas, adaptándonos sempre co material que temos na casa, vale? Con material que pode ser, pois, un paquete, a caixa dun paquete de cereales, ou unha caixa das galletas, ou un cartón dunha caixa normal que temos, de cartón de toda a vida normal, vale? Próximo día, pois, verémoslo con calma e veremos distintas formas de poder poñer unhas tapas. Bueno, espero que vos haya gustado, que o entendeses ben e calquer dúbida que teñades podedes preguntarnos pois a través do Facebook ou das outras redes sociais, vale? Veña, hasta logo.